xa sei que sabe que non anda xente manifestándose pola rúa porque estén aburridos, que teñen bastantes cousas que facer, que andar os colectivos de xustiza, ademais, que son super revolucionarios, resulta que andan polas rúas das nosas cidades protestando porque están aburridos. Os magistrados e magistradas tamén, que están cos pelos de punta, os que vostedes están a facer. Mire, señor director xeral, non enturbie, sabe perfectamente o que estamos dicindo, e estamos dicindo, ague sosterá que todo o persoal funcionario do Servicio de Administración de Xustiza que preste os servicios civis ou únicos nas oficinas serán os únicos que realicen funcións de rexistro civil. Non falamos de ir volta atrás de que seña un magistrado ou non. Falamos da lei 20/2011 e falamos de eso do que vostede falou, que parece que incorporan os matices que son difíciles de defender pola súa parte, empezando pola súa biografía persoal. E que non o mesmo que leve o rexistro civil un secretario ou secretario xudicial, señor director xeral, a que o leve un rexistrador mercantil. Non lle vou ler, porque non teño tempo, que di a Unión Europea, porque quería leerlo directamente. E es que intentar confundir, eu sei que aí fora a xente que nos escoite non sabe o que é un arancel ou unha taxa, nin ten que sabelo. Pero claro, vostede si o sabe, si o sabe. E non é o mesmo un funcionario público como é vostede e aos obrigas que leva a un rexistrador mercantil, señor director xeral, por favor. E ademais eu sei que o sabe eso, non enturbiemos. Segunda cuestión, señor director xeral, claro, a min me xenera máis estupefacción o que dixo, porque todas os condicionantes que vostede interveu e incorporou, dixo literalmente, que claro, que van a habilitar os xulgados de paz cando non se poda facer por un medio telemático. A mí me gustaría que concretemos isto. Me gustaría, porque vostede é consciente neste país de cantos dos usos de ferramentas telemáticas que temos no conxunto deste país, que é Galicia, que é complexo, e mesmo unha porcentaxe elevada de territorio que non ten acceso a esas tecnologías, señor director xeral. Por tanto, me está ponendo todo en condicionantes. Pero segunda cuestión, vostede a mí me está afirmando aquí unha barbaridade. Unha barbaridade, que eu sí que hai, de verdade, nunca pensei que o dixera, é dicir, que argumenten, que trasladan aos rexistradores os expedientes de nacionalidade por residencia nunha segunda encomenda de xestión, que lle costan aos cidadáns e cidadas deste pobo 4 billóns de euros, señor director xeral, home, e que o calificativo pode ser grosso, porque, insisto, é o servicio, segundo os observatorios de calidade, mellor valorado pola cidadanía. Non lle poñen pegas, é dicir, busquen outro argumentario, e o argumentario é, lóxicamente, que os rexistros da propiedade, os rexistradores de mercantís, eses ilustres, non fan nada pola cara, señor director xeral. Por eso pagamos, Paganini, Juan Pueblo, 4 millóns de euros. E segunda cuestión, señor director xeral, mire, estas son palabras dos rexistradores mercantís, non miñas. Vostedes van a firmar, porque o que teñen reiterado e o que lle dan na propaganda, e o señor Catalá, o servicio é público, sí, é público, pero hai repagos e fórmulas. ¿Por qué? Porque no único que están dispostos a facer, e xa veremos como, e xa veremos como, son eses asientos de nacemento e de funcións e seguintes, non teño tempo para explicarlo. Pero non decimos nada sobre a expedición, sinto de verdade, de expedición, de certificacións e demais, e todo isto que din eles, e o din eles, e non nos, din os rexistradores, dende logo, que é irrenunciable. Irrenunciable, non van facer as seguintes tarefas sin cobrar. O din ele, señor director xeral. Por tanto, non nos engañe. E eu insisto, a mí me parece gravísimo, se eu fora directora xeral, que non dormiría, porque vostedes sabe que o vai vivir en primeira persona, o follón que se vai montar en canto esta norma se materialice. Entón, eu, home, a altura de miras, a mí me gustaría saber que defendeu na Comisión Interterritorial Galicia. Así que me gustaría sabelo, sinceramente, porque insisto, ou van ali e expoñen o papel e isto é iguana ou tal, ou supoño que irán ali berrando porque temos un país galego, 314 concellos con 5 rexistradores mercantís e paga outra vez Juan Pueblo. Hombre, pois non sei, señor director xeral, de verdade, e non nos fagamos trampas, non me veña a decir que a encomenda de xestión tamén un servicio público gratuito, porque non o é.
No, no, y teñen un, insisto, vais a armar, pero armar de las gordas, xa se está armando. E a verdade, a mí me dá pena, aquí sí que falo como profesional realmente, porque ir, o sea, ver como está cabreado toda a comunidade xurídica por esta cuestión, home, e que non haxa altura, é dicir, nin perspectiva de Estado, é dicir, falar do rexistro civil é unha cosa moi seria, señor director xeral, o sabe perfectamente que lle estamos poñendo toda a información dun Estado nas mans de empresas privadas. E que é brutal. Señora Díaz, si sobrepasa vostede moito máis que xenerosamente o tempo da súa intervención. Perdón. Moitas gracias. Claro.